Traxes, vestidos, zapatos, gravatas. A veciñanza da Illa de Arousa luciu hoxe as súas mellores galas para celebrar o San Xulián, un dos días máis importantes da vila. Dende primeira hora da mañá, centos de persoas botáronse ás rúas da illa para festexar o patrón. Es una fiesta muy grande por nuestro patrón, que es San Xulián. Y hoy, bueno, sobre todo los chicos todos se visten de traje y bueno, las chicas pues así de gala, como ella también lentejuela. Mejor que en fin de año, ¿eh? Todos de gala. Empezamos de mañá, poñémonos de traxe, vamos á procesión, hai que ir á procesión do patrón de San Julián. Hai quen vai, hai quen non. Aquí hai quen empeza de tapeo, de viños, e mañán vaise comer de traxe todos xuntos, e por toda a noite de festa. Un día especial pros insulares no que gozan desde os máis pequenos ata os máis maiores. O máis importante é ir comer cos amigos e ca familia que se escolle. Comer todos xuntos e hasta co corpo aguante. En beber e pasalo ben, claramente, como se ve. Muy bien. Muy bien, lo pasamos todos muy bien, de maravilla. Sí, son los mejores, de hecho. Polos bares a cantar, antes antiguamente, ahora xa non tanto, pero, bueno, ahora pasalo ben e na máis. O viño, a tradición, pero sobre todo a veciñanza da illa é o que fai grande esta festa. La gente y el vino. La gente de la isla solo le gusta la fiesta. Temos energía. É o mar, está rodeado de mar. Bueno, pues somos festeiros. Hai de todo, o que veñes a buscar, hai de todo. A festa que facemos aquí, xa podes ir onde sexa que nada topas en ningún sitio. Preguntar aos de fora, cando veñen aquí tanto é por algo, non? A festa comezou coa misa solemne e a procesión. Continuou con festa nas rúas, a comida coa familia e amigos e de novo festa nas rúas. Pecharase coas orquestras e ata altas horas da madrugada. Y luego de comer, pues igual se baja a las 9, que hay orquestas hoy. Y nada, continuar la fiesta hasta que el cuerpo aguante. Beber, comer, volver a beber, hasta las 5 de la mañana. Pola noite xa non se sabe o que hai, xa... Eu que sei. Cada ano poñen unha cousa, pero a xente á noite xa non suele chegar moi... Si no, hasta mañán. Así esta mañana, hasta mañana 9. Hasta mañana, por la mañana, o si quieres hasta dentro de 2 días, aquí en la isla. Por eso no tienes problema, ¿eh? Queda por diante todo día exigente, hai que ir tomar os churros aí, nós como en fin de ano, a tomar os churros antes das da mañán.